A xornada amaneceu moi cediño no aeroporto de Santiago para os galegos que este día decidiron emprender unha viaxe chea de nervios e emoción. Unha viaxe para reunirse e compartir cos seus familiares as ilusións destas festas do Nadal. Nós non puidemos resistir a tentación de compartir esta entrañable experiencia con eles. A emigración marcou na década dos 60 a masiva saída de emigrantes galegos dispostos a emprender unha nova vida. E así foi, case que todos conseguiron o seu propósito e mesmo algúns acadaron mentas moito máis altas. A vida encargouse de sorrirlles a todos eles. Nesta viaxe a nota máis tenra puxeron aos cativos. Algúns será a primeira vez que viaxaban sós. A donde vas ti? A Ginebra. E a quen vais a ver? A meus tíos e a meus primos. Hai moito que non os ves. Bastante, desde o verán pasado. E tes moitas ganas de ir? Sí. E ti te chamas? Natividade. A ver, a quen vas ver a ti? A meus irmáns. É a primeira vez que viaxas no avión? No. Pero é a primeira vez que ves soa, non? Sí. Para a gran maioría, Suíza é moi familiar, porque case que todos os viaxeiros deste voo pasaron boa parte da súa vida neste país. Vou recordar os meus tempos pasados. Eu traballei aí 25 anos. Entón, por eso vou alá. Vexo as miñas amistades, vexo os fillos, os netos e todo. Como España ni hablar. Non se fan as mesmas cousas alá, non? No, mesmo distinto, hija. Porque yo ya estuve en Suiza y sé lo que es. Traballei 22 anos na televisión en Ginebra. Por eso me emociona un pouco verlos por aquí. Entre os pasaxeiros reinaba a simpatía e o bo humor. Somos aló xente, familia. Son fillos deste. Mas meus tamén, claro. Vamos a pasar as vacacións, xa hai 7 anos que estamos indo cunha a berna que temos ali 2 fillas casadas con 4 netos, máis un xa que ten outra que está con el. Era máis, e desearlle a todo o padrón e a toda a xente de boa voluntad unha boa festa, será máis. E que viva Galicia. E a televisión tamén, non? Tamén quixemos aproveitar a viaxe para meternos na cabina do avión e estorbar un pouquiño. Eu son galego, vivo moi perto de Santiago e bueno, dá a casualidade de que estou aquí destinado en Santiago. Personalmente estes son os voos que me gustan facer, estes de Santiago a Suiza, e sobre todo nestas datas porque viaxan moitos nenos solos sin os seus pais nin ningún outro familiar. Son os intercambios destes navideños que hai, pois igual os rapaces van pasar a Navidade o Nadal a Suiza, ou ao contrario, de Suiza pasalos aquí, pois cos seus avós ou co que sexa. A maioría dos problemas é que sempre esperamos un poquinho máis pola xente, polo pasaxeiro, pois porque sempre tardan máis que en outros momentos, non? Desde a cabina tivemos a oportunidade de albiscar esta elegante cidade. E chegou o momento tan agardado, o do reencontro. Máis feliz se cabe polas datas nas que estamos. Despois dos emotivos abrazos, faltoulles tempos que chegaron para practicar cos fillos e familiares a lingua nai. Suiza foi un dos principais destinos de emigración galega na década dos 60 e hoxe a maioría daqueles galegos e dos seus descendentes están felizmente asentados e resentan negocios de todo tipo. Un claro exemplo é a Rúa Fribourg, aquí en Ginebra, que ten un marcado sabor galego.
Sen perdermos un intre, collemos un taxi que nos levou ao centro da cidade. Non foi moi difícil atopar a rúa Friburg, un lugar ateigado de paisanos galegos e de xente de toda a península. Tan só fixo falla fixiarnos nos letreiros dos negocios. Esta rúa é dos galegos, nós entramos aquí perfectamente falando galego, todo o mundo nos entende. Isto é... Cantos galegos haberá por aquí concretamente? Galegos aquí había moitos máis que hai. Aquí aproximadamente habrá en Ginebra, o que sei, entre uns 15 e 20.000 galegos. Hoxe a millar quezarán xa uns poquinhos menos, porque a xente vaise para a terra, cousa que é boa, que espero que todos nos vayamos para ali outra vez. Que deixemos esta terra, que non é mala, pero, en fin, estaremos mellor na nosa. Pero, bon, non hai que pensar que, por exemplo, non hai que tampouco dicir que todos somos gallegos os que estamos nesta calle. Hai todos os españoles ten unha calle onde os españoles teñen a costume de vir, porque hai 2 ou 3 bares, restaurantes gallegos. Entonces veñen aquí, veñen buscando pois a calor, cada un a calor da súa terra. Os gallegos ao mellor van un pouquiño máis onde o patrón é gallego, os outros van ao mellor onde o patrón é de outra parte que non é gallego, e entonces teñen un pouquiño onde elegir. Ademais de restaurantes, en Xenebra hai outros negocios, por exemplo, videoclubs. E adiviñen que se pode encontrar aquí. Nós viñamos buscando unha película en galego e coido que aquí a podemos atopar. Eu penso que sí. Todo hai que dicilo, como se lle dou a vostede por montar este negocio aquí en Suiza? Pois non sei como lle explicar isto. Este é un negocio que eu hai 20 e tantos anos que estou nel, e daquela parecíame un bon negocio e empecé con el. Antes deso tuve outros negocios e creo que este foi o máis acertado. E veñen moitos galegos por aquí? Pois bastantes. Antes máis que agora hai bastante menos. Hai moitos que se foron definitivos para España. Entón, como este tipo de negocios, hai outros. Cales son, por exemplo? Negocios que montan aquí os galegos? Pois aquí os galegos, que eu sepa, case hai toda a clase de negocios de galegos, empezando por restaurantes, videoclubs, carnicerías, panaderías, o sea que, etcétera, etcétera. Hai moitos galegos aquí instalados con todo tipo de negocios. Ademais de vídeos, xa están intercambiando a sorte para o Día do Neno. Non estaría mal que os reis baldeiraran un pouco o saco por aquí. O Nadal dos galegos do exterior vívese dun xeito parecido, pero cunha pequena diferencia. Os que están separados da familia cústaslle pasar estas datas. Aínda así, desfrutan como poden. É moi duro vivir aquí. Duro non é, hai que saber levar a cousa, pero, bueno, agora sí, antes non era tan duro, agora xa empeza a cousa bastante a ser dura, pero, bueno, se xa saber levar, vai ben. E bótase de menos a terra, a xente da lá, os aromas... Eu son gallego e morrerei en Galicia, se morre aquí que me leven para lá, iso é o que quero eu. Cando nos apertou a fame, fómonos á cociña e levamos unha agradable sorpresa. Que temos hoxe para xantar? Pues tenemos callos, carne al caldeiro, que es una especialidad gallega, ¿no? Y luego pues tenemos entrecot, salsa de pimienta, con legumbres y patatas fritas. Pero vexo por aquí que hai un pulpo, non? Ah, sí, bueno, tenemos pulpo a la gallega, tenemos estos chorizos que son de Berín, luego la merluza es de Vigo, que bueno, el dueño la trae expresamente de allí, dice que es muy buena. Y, bueno, todo lo que hay aquí es gallego. E a vostede como murciano, que tal se lle dá isto de preparar comida galega? Al principio un poco duro, ¿no? Pero después llevo un año trabajando aquí y va bien. Despois do xantar, aínda que o tempo se fixe un pouco xusto, fixemos unha pequena excursión polo centro de Xenebra. Cunha parada na zona vella, puidemos coñecer algúns dos monumentos máis emblemáticos desta cidade bañada polo lago Leman. Na Praza Nova,
o teatro, o Conservatorio de Música e o museo. Seguimos a nosa ruta e chegamos á Praza Bourg-de-Fur, o Pazo de Xustiza, a Catedral de Sant Pierre e a esta espectacular igrexa ortodoxa. Buscamos un taxi para ir ao aeroporto e que casualidade, vexan vostedes. Bueno, nós queríamos ir ata ao aeroporto, pero bueno, me parece que non vamos a ter ningún problema con vostede porque fala galego, non? Un chofer como a mí non hai ningún problema nunca. E ademais un perfectísimo galego. Todos unha rapaciña bonita e nova que moita falta me fai para pasar este inverno ao calor. Mire, de onde vostede? A ver. E pois eu son da Terriña do Nabo. A Terriña? Do Nabo. Da Terriña do Nabo sabe dir da Terriña de Lugo, que se cosechan moi bons nabos ali. E mire unha cousa, facendo estas viaxes que fai vostede todos os días, atopa moitos galegos aquí? Pois moitos galegos, e teño moitos amigos galegos, colegas de traballo, por todos somos aquí moitos galegos, pero de moi bon corazón. O tempo pasa voando cando se está ben, e así foi. Chegou o intre da marcha. Que mágoa, quedounos tan bo sabor de boca.